rum barerora para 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 A lingua galega crea seguido palabras novas e nos queremos saber cal é a palabra con menos días de existencia. A Universidade de Vigo rastrexa a internet na procura da palabra máis nova. Pero tamén falamos unha lingua milenaria, así que queremos saber cal é a palabra con máis milenios. A máis antiga, imposible dicilo. Temos milleiros de palabras con milenios de antigüidade, e tanto na liña latina, por exemplo, can e lobo, man e pé, como na prelatina das moitas palabras que os galaicos encaixaron no latín que aprenderon. Por exemplo, as célticas, bidueira, centola, croio, ou as precélticas, coto, lama, mata, todas elas nomes de realidades con total profundidade temporal. Ademais, compre non esquecer que entre nós o uso das palabras prelatinas é máis antigo co das latinas, que non empezou ata o século II a.C. Da competición pola antigüidade excluímos todo canto latino ou non responda a procesos culturais recentes, por exemplo, o léxico agrícola e gandeiro de orixe neolítica ou o dos metais, máis novo, por exemplo, os célticos en belga, seara, ou os latinos, arado, trigo, ferro, pero son miles as palabras nosas con miles de anos de vida. Ben falado. Diante do espello bailo rock and roll. A xeu xere. Ué, teño que ir erbón a mercar pementos. Quizáis as relativas ás novas tecnoloxías, como pode ser o de blogueiro. E adestrar un caracol para o próximo gran premio. Unha das palabras máis novas que atopamos é galego mamante, construída sobre o modelo de galego falante, creada quizáis en contraposición ou en fronte de neofalante. Non? Temos un programa que nos recolle todos os días as palabras que van saindo novas na rede. A máquina preséntanos unha serie de candidatos a neoloxismos que logo nos revisamos e vemos realmente se son neoloxismos ou non. Temos nestes momentos pues, unha especie de diccionario público con case 4.000 entradas que todo o mundo pode consultar para ver que está pasando. E ten unha dirección en internet, pode consultarlo todo o mundo, neoloxiaubigo.es. Chame moita atención todas estas palabras que comezan por E. Este E está se convertendo nunha especie de prefixo novo do galego, ¿no? Por exemplo, a palabra E macro botellón, ¿no? Es decir, un botellón que por riba é macro, que é grande, que é convocado a través de correo electrónico, ¿no? Todo que é o fenómeno dos blogs, ¿no? Palabras como blog, blogueiro, blogo mundo, blogomillo, a comunidade de blogueiros. No conxunto de Europa comezaron a crear observatorios de neoloxía pois hai 2 anos, nos levamos xa 10. Moita xente pensa que o galego pois, é unha lingua que non sea nova, decatámonos de que o galego é unha lingua completamente ao día, non? Que está producindo continuamente novas palabras. Por exemplo, no ano 2006 recollemos, que os datos que xa temos completo, recollemos unhas 2.500 novas palabras. Son uns animais que viven no mar e case sempre están cubertos dunha casca dura. Moluscos. Que hai no ceo pola noite? Na lúa. Que fai unha persoa cando pon a roupa? Vestirse. Ves como sabes? Ves como sabes? O mal tempo no seu tempo é bo tempo. Isto quere dicir que a agricultura necesita unha sucesión constante dunhas cousas e outras. Dentro do ciclo ideal está que a Pascua caia en abril, porque favorece a agricultura. Altas ou baixas en abril son as Pascuas. Pero este ano non é así. Este ano cae en marzo. E disto o refraneiro non fala ben. Pascua marzal, fame ou mortandade. Esperemos que este ano non atine o refraneiro.